piraguismo. Que dicir dun deporte que desata tantas paixóns? Tanto en quen o practica como en quen o vive desde a beira. Hoxe imos ollar as nosas augas desde un ángulo diferente, o da arbitraxe. Para iso, acompañamos a un mozo árbitro galego que leva o piraguismo no ADN. Alguén que dedica os seus coñecementos, o seu tempo, sobre todo, o seu corazón a este deporte, é Di Frei. Os gallos na man son o seu destino, deixan todo no río, o suor e o alento, galegos no agua, ese é o seu movimento. Comecemos pola familia. Edi, coa túa nai de árbitra, o teu pai en salvamento, e a túa irmá piraguista, e agora tamén como adestradora, que engaña as discusións sobre unha regata nas ceas de Nadal. Bueno, a ver, a cousa é a seguinte, ao ser 4 inmersos, como aquí dos 4, inmersos no que ven a ser o mundo do piragüismo, xa non é só nas cenas de Navidad, convértese, como quen di, nunha conversación bastante frecuente, porque, como quen di, é un tema de conversación o cal todos, coñecemos e todos nos gusta e todos, pois estamos inmersos en él. Quen gaña? Bueno, depende a quen lle preguntes. A cousa depende a quen lle preguntes, pero, non gaña ninguén. A cousa é todo o mundo pon o seu punto de vista, porque ao fin e ao cabo, como a quen di, cada un ten a súa tarefa. Entón, pois, todos os puntos de vista son válidos e aceptables. Algúns máis acertados, outros menos, pero, o importante é chegar a un punto común. Pero tampouco son discusiones, son máis ben conversacións e comentarios, pero pouco máis. Percepcións de que se coñen nunha regata sobre circunstancias e demais, pero pouco máis. Túa irmá deu o salto de deportista a adestradora. Axúdate a súa nova visión técnica a ser mellor árbitro. Dache ela algún tirón de orellas desde o punto de vista técnico? A ver, a cousa é ter un pouco de empatía desde todos os puntos de vista. O sea, cada un é comprensible que ten o seu labor neste deporte, o deportista de dar o mellor de sí, o árbitro de facer cumprir o reglamento para impartir xusticia para todos, sin distincións. E o adestrador, pois, obviamente, de aportar, o sea, de impulsar a ese deportista a obter os seus mellores resultados, sacar a súa mellor versión deles mismos e a súa vez defender a súa postura. Polo tanto, eu que penso que todos temos que colaborar para que, que o deporte sexa o máis limpo posible desde o noso estamento e con el, pois, ir ao fondo. É verdade, é certo que, hai técnicos que a veces, se enfatizan, se alteran un pouco, pero, a ver, tamén hai que entender que eles teñen que defender a súa postura. O problema ven cando, obviamente, eles non entenden a nosa. Pero, a visión é que todos, pois, podamos compartir e facer máis fácil o traballo uns de outros. Que se me dá a miña irmán tiróns de orella? A verdade é que non, o sea, eu a ela tampouco, as cousas como son. Creo que na casa todos temos claras as posicións que ten que cubrir cada un e todo o mundo entende perfectamente o punto de vista da outra persoa. Entón, pois, non hai nin tiróns de orellas nin pa un lado nin pa outro, que é a parte boa. Imagina esta escena, túa irmá na carpa do club, o teu pai na lancha de seguridade, coa nai na chegada e ti na torre de control. Este é o soño cumprido da familia ou unha presión engadida? A ver, presión ninguna, o que é falando mal e acabando pronto é a hostia, o sea, en plan, cada un facendo o que lle gusta.
O sea, eu penso que iso é importante, ao fin e ao cabo. O sea, a miña irmán gustalle moito, pois, tanto remar como estar cos nenos, bueno, e adestralos e demais. A meu pai encantalle o tema de montar as pistas, mantemento deles e facer o salvamento. Pasa ben, disfruta. E, bueno, a miña nai tamén lle gusta moito arbitrar e, ao fin e ao cabo, arbitrar non é unha persoa individual, é un equipo. E ese equipo, bueno, ten os seus mellores momentos, os seus peores, pero ao final é un equipo que desarrolla unha labor de cara a un obxectivo común, que é o de impartir, bueno, de que o reglamento se cumpla e que todos os deportistas teñan a competición máis sana posible. Así que, como a quen di, un soño non, pero é unha presión menos aínda, pero sí un privilegio e algo, bueno, que toda a familia fai en conxunto e que disfruta, penso eu. Como foi ver a evolución de túa irmá? Bueno, a ver a evolución da miña irmán, bueno, como dicilo? Ela empezou un pouco por min, porque eu empezara aos 12 anos, ela tiña, si eu tiña 12, 9, 3, era 3, obviamente, con 3 anos non estás pensando en facer ningún deporte. Empezara con 11, 12 anos, sí, aí nese cambio, nesa edad. E despois, bueno, metín ao piragüismo porque empecín eu gustoume, un deporte que me enamorou e, bueno, eu tamén quería que ela se enamorase dele. Eu creo que conseguín ese obxectivo, é verdad, é algo que, bueno, me encha bastante de orgullo ver que ela pois tamén o disfruta como disfruto eu. E sí, ver a evolución desde pequeniña, de como con 7, 8 anos embarcou unha piragua. Non me acordo, intentáramos aí, cando estaban cambados, intentara con 6 anos metera nunha piragua. Ela, sempre me quedará esta frase. Ela dicía, yo soy muy pequeñita y ese barco es muy grande, el año que viene cuando crezca vuelvo. É verdad, ano siguiente volveu e sí, é un montón. Nada, despois desde 7, 8 aniños, se non me lembro, empezou a remar. Daquela, mira, ese primeiro ano non era unha rapaza que destacara, simplemente participaba e iba no brán, pasaba ben isto. E despois como evolucionou, pois foi fruto do traballo dela. É dicir, da pasión que ela sinte polo piragüismo. A verdade foi acojonante nivel ahora pois ten dominado calla que o que quere aprender a canoa. Está aí, dale que te pego coa canoa e acabará dominando, porque cando se mete algo entre cella e cella, ela pelea por eso. Así como tamén o tema de sacar todos os estudos de adestradora, como fixo hasta ahora, é algo que, bueno, quere seguir unida ao deporte, como eu desde o estamento arbitral. Bueno, é algo que me gusta, que me orgullece, sobre todo haberlle, bueno, transmitido esa pasión que eu sinto por este deporte, que, bueno, que ela tamén sinte. Crees que a súa experiencia como piraguista fai que ti empatices máis co cansanzo dos palistas ao chegar á meta? Xa non, eu creo que aquí non é a experiencia dela a que haya feito que eu empatice cos deportistas. Eu fui un deportista, que foi como me enamorei deste deporte. Eu sei o que sufrir ese cansancio. Bueno, sufrir tampouco, porque ao fin e ao cabo desfrutamos desto. Chámolle ser un pouco masoca, por así decirlo. Eu sei o que é iso. Eu acórdome de adestrar en inverno con chuvia, frío e vento en contra, de o meu adestrador Tino daquela en Cambados terme que quitar os dedos da pala porque non era capaz do frío que tiña. Eu lembrome de todo iso e sei o que é que un deportista se pase
ano inteiro adestrando para unha data concreta para ter os mellores obxectivos e resultados, entón xa non é a experiencia da miña irmán o que me haya aportado iso, é a miña propia experiencia. Eu sei o fastidiado que é, chegar e que un resultado, que as cousas non saian ben. Entón, pois, ao mellor a veces peco de ser demasiado bo, pero tamén o que hai que facer, que os deportistas non entenden, que é algo que deberían pasar polo posto de árbitro para poder entender. Eu penso que é algo que che cambia a vista, que che cambia a visión. Porque ti o que pensas que para ti é injusto mellor unha decisión, tens que comprender que si para ti é injusto, é xusto para outros. Porque si ti cometes unha infracción de regulamento, estás perxudicando, o sea, se non se che descalifica ou se non se che penaliza, estás perxudicando a outro deportista. E aquí o árbitro, a figura do árbitro que ten que facer impartir xusticia para todos, porque todos somos iguais ante a lei, o regulamento neste caso. Polo tanto, é unha liña, unha balanza que hai que ir mantendo e xogando para, obviamente, impartir xusticia ao fin e ao cabo, acorde ás normas. Pero repito, todos os palistas, o sea, eu entendo que é ser padexeiro, e agora os padexeiros o que teñen que entender o que é ser árbitro. Porque xa non só eu coñezo moitos padexeiros que ainda a día de hoxe siguen remando, siguen padexando e incluso en regatas internacionais, e cambioulle esa perspectiva de estar só na auga a pasar no caso da Real Federación Española, polo polo verde, no caso da galega, polo azul. Por iso mesmo, cambia bastante. É algo que todo o mundo, tal como recalcando o que dixen anterior da empatía, é algo que temos que ir, que todo o mundo debería ter, é saberse poñer na posición do outro. Falemos da arbitraxe internacional. Chegaches ao máis alto, acadando o nivel internacional. Como, por exemplo, a ICF. Cal é o sacrificio máis grande que tiveches que facer para estar hoxe na elite da arbitraxe mundial? Que máis? O sacrificio máis grande? O sacrificio máis grande eu penso que é o que nos fai falta máis a todos nesta vida, que é o tempo. O máis valioso que temos, que é o tempo. A verdade é que, sobre todo cando, por exemplo, cando teus amigos non están unidos a este deporte, como por exemplo estou eu, que eles planeen cousas e ti dicir, no, eu non podo ir este fin de semana porque me vou ir a arbitrar a tal sitio, no, que me vou ir a arbitrar a tal sitio. Eso pode ser o sacrificio máis grande que haya feito, o que haya feito ao largo de todos estes anos. Sacrificios, con amigos, con familiares tamén. Porque, moitas veces, sí, a miña familia está bastante involucrada, pero, hai veces que eles non van a X competicións. Sobre todo cando son as internacionais. Aí sí que non están, Entón, tempo con amigos. Facer encaixes de bolillos para poder estar, non en 2 sitios a vez porque é imposible, pero non é a primeira vez que, por exemplo, un cumpleanos de un amigo ou de unha amiga, salir correndo dunha regata en Muíños e conducir durante 2-3 horas para chegar á Coruña, para cear ou para xusto despois de cear e poder estar cando, meu amigo ou miña amiga sopla as velas. Sí, perdínme, como a quen di, o tempo previo. Ese é o tempo previo. Ou directamente, moitas veces, se a regate de 2 días, perderme, plans e actividades cos meus amigos. Pero, cando algo che gusta, aí estás. Aí estás. En augas tranquilas todo sucede moi rápido, ás veces en milésimas de segundo. Que tecnoloxía crees que é, hoxe en día, innegociable para un árbitro do teu nivel?
Bueno, eu xa non digo o árbitro do meu nivel ou no meu nivel, eu digo vou falar a nivel dun árbitro. En augas tranquilas, bueno, no que ven a ser en sprint, en competiciones nacionais, incluso en competicións galegas, eu penso que o fotofinish, o sea, falando en sprint, o fotofinish é imprescindible. Fotofinish e sistemas de saídas. Por suerte, aquí en Galicia, en eses aspectos estamos moi ben dotados, porque, bueno, os sistemas que temos están ben, tanto de saídas como de fotofinish, e funcionan ben. As cronoimpresoras tamén son moi importantes, porque a igual que o fotofinish non falla, ou non suele fallar, sempre hai que ter un backup de forma manual, porque, bueno, mellor asegurar. E despois tamén, a día de hoxe, pois temos un sistema de xestión de resultados o cal, pois, otorga aos deportistas e entrenadores os resultados o máis rápido que eu penso que se pode. Polo tanto, eu penso que esos sistemas son bastante, o sea, son esenciais. No resto de competicións, pois, bueno, os cronoimpresoras son moi importantes, e o sistema de comunicación, os deportistas dos resultados, os deportistas adestradores tamén dos resultados son moi importantes, porque dai desa comunicación en a cal deriva o dereito a reclamar que teñen os adestradores acerca dos resultados ou das sancións que poida haber, e otorga unha garantía a todos os palistas e adestradores. Entón eu penso que sí, que eses son os sistemas que esencialmente precisamos. O sea, que son innegociables, vamos. Nunha competición, xa falando a nivel galego e nacional. Bueno, despois, se xa nos vamos a outros ámbitos, pois xa hai que poñer moitos cartos. Pontevedra é berce de grandes palistas, pero tamén de grandes xuíces. Sentes que a arbitraxe galega é tamén o rival a bater polo seu alto nivel de formación? A ver, na arbitraxe non hai nin rival a batir, nin hai nada. Eu penso que hai que facer e traballar da forma máis rigurosa posible, todos a unha, porque, repito, somos un equipo. É certo, o xuez árbitro pon a cara. Pa o mal, o sea, pa o bo, pero pa o mal, porque como haya algo mal, tamén vai ser o primeiro que tiren a auga. Entón, pero detrás dese xuez árbitro que dá a cara, hai un equipo. E ese equipo é o que cada un coa súa función, a cal é esencial para que a competición saia ben. E ese equipo é o importante. Entón, eu penso que todos debemos facer a nosa función o máis diligentemente posible, coa máis xusticia, e centrarnos e pouco máis. O sea, a cousa é outorgarlle aos palistas a competición máis xusta e máis rigurosa posible. Esa é a miña opinión acerca disso. Adentrémonos nos teus valores e un pouco na túa psicoloxía. Como árbitro, tes que ser frío. Pero como irmán dunha adestradora e espiraguista, coñeces moi ben o sufrimento que hai detrás de cada palabra. Como fas para separar o corazón do regulamento? Como comentei antes, o regulamento tense que cumplir. E no momento no que, como recitando a un dos meus mestres, no momento no que transixes, perdiches. Entón, a cousa é doada, o sea, ti, no momento no que cometeches unha infracción como palista, eres conocedor de que a cometiches. O árbitro non xa pode perdoar. A cousa é que cando estás sendo xusto, o sea, cando estás sendo bo contigo, estás sendo malo con outra persoa. E estás sendo mal árbitro, porque ti cometeches unha infracción. Eso o miña irmán, por exemplo, teno bastante claro. O miña irmán, e de feito teño unha frase que me repiteu unha vez, sendo pequeniña, a miña irmán descalifiquei un par de veces.
Descalifiqueina unha vez porque, bueno, andaba perdida nunha regata, nunha das súas primeiras regatas, andaba medio perdida e saltouse unha bolla. E entón, claro, obviamente, saltouse unha bolla de 3, está mal feito o percorrido. Que pasou cerca da bolla? Pasou cerca da bolla, pero non abollou. Entón, iso é descalificación. Porque non era maratón, Entón, pois, non acolleu. Está descalificada. Eu lembrome que cando cheguei, o sea, ela fora polo clube, eu fui pola miña conta. Cando cheguei á casa, o primeiro que me dixo foi: mira, Edi, te voy a decir unha cosa. Como árbitro, eres un árbitro excepcional. Ahora, como hermano, no vales un carajo. Eu dixen, bueno, pois entón fixen ben o meu traballo. Se me dixo esa frase, fixen ben o meu traballo. E bueno, pero que esa é a cousa. Hai que saber separar. Se ti cometeches unha infracción, ti tes que ter esa sanción. Entón, ela eso sabe perfectamente e a día de hoxe admítemo a regañadentes, pero dime que sí, que esa descalificación estuvo feita e ela é consciente. Ela é consciente e, bueno, creo que axudou a entender o que está ben e o que non está ben. Que consello lle das a túa irmá, agora que comeza a súa etapa como adestradora, sobre como debe tratar cos xuíces e árbitros nas competicións? Eu creo que ahora mesmo a miña irmá non lle podo dar ningún consello, porque o sea, criouse, eu levo arbitrando, con isto vai ser a miña temporada 14, xa levo 14 temporadas, mira que maior son, levo 14 temporadas e ela, bueno, ten 20 anos, o sea, 13, 14 anos e ela ten 20, pois criouse con eso, entón ela sabe o que é a parte do árbitro, o sea, escoilaba comendo dela desde que é pequeniña. Entón ela sabe como ten que ir a falar con un árbitro, xa que, bueno, tenos na casa. Efectivamente, pois, a cousa é ir con educación, con respeto e, bueno, con boa cara, por así decirlo. Se ti vas con esas 3 cousas, nunca vas ter problema con un árbitro. Nunca. Entón, eso ela teno bastante claro. Que é o máis difícil de arbitrar nunha final dunha regata internacional? Iso que a xente non acada a ver a través da televisión. Bueno, unha Copa do Mundo, un europeo. Presión. A ver, o único que ten este tipo de competicións si é verdad que se xogan máis cousas, sobre todo os deportistas que están ali xoganse moitas máis cousas e demais. O que pasa é que non dista moito do traballo. O traballo que se fai nunha Copa do Mundo, un europeo ou un mundial, non dista moito do que se fai aquí. É dicir, o único que fai é aumentar o nombre, pero o traballo é o mismo. Polo tanto, se unha persoa ten os pés na terra, o sea, un árbitro que vai ali ten os pés na terra e se dedica a traballar como sempre supo, non debería ter presión ninguna. Debería, bueno, e faría o seu traballo correctamente. Esa é a miña opinión. O que pasa con esas regatas, como digo, é que non me asusta, pero o traballo dun árbitro é o mesmo. Sí, exactamente o mesmo. Así que presión tampouco moita. Para ir rematando, Edi, un recuncho para desconectar en Cambados. Un lugar para desconectar en Cambados? Pois mira, calquera sitio onde che sirvan un bo albariño. Que aquí en Cambados é a terra deso. A túa irmá como adestradora, crees que é máis dura que a ti como árbitro? Depende a quen le preguntes. Yo pienso que eso depende a quen le preguntes. Pero bueno, la dejamos aí a interpretación. E para rematar, cal é o teu gran soño por cumplir neste 2026? Esa es moi fácil. Aprobar mi oposición e ter un traballo estable. E agora, no ámbito do piragüismo,
Pois que volva a salir unha temporada tan boa como están salindo durante todos estos anos. Eu penso que, bueno, que están sendo boas temporadas, non só para min, sino para todos os equipos, que se está traballando ben e, bueno, que se siga así. O único que pido é o único que máis forte, os clubes presentes son o seu soporte. Galicia forza, o vento empurra máis, coa Fegapi ao lado sempre van adiante, ningún pode frear o soño galego. Os piragüistas mandan na pista e ríos tocamos. Tras esta conversa, queda patente que Eddie Freire non só vive polas regras, senón que sente este deporte na alma. Entre o rigor do árbitro e as anécdotas coa súa irmá, descubrimos que detrás do uniforme hai unha persoa excepcional. Porque para falar de piraguismo con paixón e corazón, non hai mellor guía que este xove Cambadés. Grazas por acompañarnos nesta viaxe polas nosas augas.